Xa hai máis de 150 inscritos na duatlón contra reloxo de estrada por equipos que se vai disputar en Lousame. Ata o lunes 2 de marzo está aberto o período de inscripción na segunda edición do Duatlón contra Reloso Carretera por Equipos en Lousame, organizado polo Club BTT Triatlón O Treito e o Concello de Lousame. A prova realizarase o sábado 7 de marzo con saída de o Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. A saída do primeiro equipo está prevista para as 13 e media. Esta prova disputarase en tres etapas, a primeira 4,4 km de carreira, a segunda 19 km de ciclismo e a terceira 2,2 km de carreira. As inscripción realizaranse online a través da página Galitiming. Prevese un máximo de 60 equipos. A recollida de dorsais pode realizarse no mesmo día da proba entre a unha do mediodía e as tres da tarde.